fase con Daniel Pizarro, que é o noso experto en banda deseñada. Moi boas tardes, Daniel. Boa tarde, Manuel. A nosa nova sección de banda deseñada con Daniel Pizarro, que é profesor de tecnoloxía no IES Alexandre Bóveda de Vigo, e desta volta imos falar de dous cómics. O primeiro é O segredo de Coimbra, que é un cómic editado en portugués polo Museo Científico de Coimbra. Que ven a conto porque a semana pasada estivemos en Coimbra no Congreso SciComm de Comunicación da Ciencia en Portugal. Tivemos a sorte de visitar o Museo de Ciencia de Coimbra e de coñecer parte dos seus segredos. Facíame gracia este cómic, por eso trouxen. Que é o segredo de Coimbra? Bueno, este é un cómic que surdiu, como case sempre que fan un cómic así algunha institución, un pouquiño por encargo, nos anos 90. Chegoulle, digamos, unha invitación ao autor, Etienne Herreder, para traballar sobre obxetos interesantes da Universidade de Coimbra. No Museo de Coimbra pois hai moitos obxetos da época da Ilustración, do século XVIII, que son un referente a nivel científico e a nivel histórico. Realmente, o Museo da Ciencia de Coimbra son case 3 museos, porque está o que sería equivalente ao Museo de Historia Natural, os gabinetes de física e tamén os museos de química, e ademais teñen un museo de nova fornada, o sea que hai de todo. E o curioso é que estas pezas son o eixo ao redor do que xira esta banda deseñada, especialmente sobre unha cousa moi curiosa, que son os anamorfismos. Sí, os anamorfismos estiveron moi de moda no século XVIII, precisamente recollían a idea da Ilustración de que as cousas non son o que parecen, senón que ás veces temos que ver as cousas con outros ollos, os ollos que nos dá a ciencia e a cultura. Os obxetos anamórficos, os máis coñecidos son os das pinturas, cando cambiamos a perspectiva recollen outra forma, pero tamén hai obxetos que poden verse a través de, por exemplo, de espellos cóncavos, espellos convexos, espellos semiesféricos. Neste cómic pois se recolle esa idea que era moi de moda no século XVIII, xogar coa perspectiva das cousas. E ademais este cómic precisamente trae consigo unha lámina prateada para xogar a facer ver parte dos debuxos da banda deseñada e para probar este efecto e ver como unha imaxe aparentemente deformada ou poñer este cilindro na forma correcta e ollando desde o sitio correcto recomponse a imaxe. Efectivamente, porque na trama da historia aparece un suposto príncipe portugués do século XVIII. Non vamos desvelar o que sucede, pero sí que ten unha relación directa co anamorfismo. Entón, nos debuxos do cómic, ti podes xogar con esta banda plateada e precisamente cambiar a perspectiva de algúns debuxos que teñen pois un anamorfismo cilíndrico neste caso. O segredo de Coimbra, editado pola Universidade de Coimbra. O primeiro cómic do que falamos esta tarde, o que ha de ocupar máis peso nesta sección é o neurocómic. Se empezábamos esta sección falando do cosmocómic, pasamos ao neurocómic. O título é moi semellante, pero semellanzas non hai tantas. Bueno, en realidade as semellanzas son que tamén é un cómic coral, no que aparecen algúns dos principais científicos que teñen aportado algo na historia da neurociencia, empezando, por suposto, por Ramón e Cajal, achegándose progresivamente aos descubrimentos que no século XX temos visto sobre as neuronas. É dicir, sí que é un cómic que ten un certo paralelismo co anterior de Cosmic Comic. Todos sabemos que a neurociencia é das ciencias máis interesantes, máis vivas neste momento, porque aínda temos moitas cousas que descubrir sobre o noso cerebro e sobre as nosas neuronas. É un cómic que cando se lese moi rápido, os textos son moi concisos e
coido que cumpre unha premisa, que parte da información é información netamente visual. Hai moitas metáforas visuais moi potentes e por eso non cumpre ter textos ni moi longos ni moi explicativos e por eso avánzase moi rapidamente na historia. Sí, o cómic está dividido en capítulos moi claros, como son morfoloxía, farmacoloxía, electrofisioloxía, e logo hai unha trama central que non ten nada de original, é heredada de Alicia no País das Maravillas. En canto a trama, pois non é nada original, vemos a un persoaxe pois recorrendo un país imaginario que viría a ser o país das neuronas e da neurociencia, e onde vaise atopando cos principais científicos que teñen aportado avances no estudio do noso cerebro, como poden ser pois Ramón e Cajal, Golgi, Sherrington ou Bernard Katz. Ata Pavlov co seu can. Efectivamente, esa é o can. Entón, a trama aquí un poquiño de menos. O importante é a didáctica, porque efectivamente os debuxos acompañan moi ben a explicación concisa sobre pois avances que a mellor non son tan sinxelos de explicar. A máis convén destacar que neste cómic os dous autores son dous doctores, un Matteo Farinella e unha doctora, Hannah Ross, e fan realmente un traballo sobresaliente en canto a poñer en imaxes teorías neurocientíficas que teñen unha certa complexidade. Eu outra impresión, non sei que che parece a ti, como especialista en banda deseñada, é que inicialmente o debuxo é a unha soa tinta en branco e negro. Inicialmente parecíame o debuxo pois hasta un tanto hasta mesmo infantil, simple, pero en absoluto é xusto o contrario. É un debuxo moi planificado, moi pensado, e a min o que me pasou é que a medida que iba fondando na historia o debuxo me gustaba máis. Sí, porque a medida que vas lendo ves que acompaña perfectamente os conceptos que quere ilustrar. Non é un debuxo profesional ao 100%, pero neste caso é unha maravilla porque ilustra perfectamente conceptos científicos moi complexos. Faino dende unha trama moi sinxela. Aquí o propio precisamente é apostar por debuxos sinxelos cun punto naif. Que ademais remata dando que pensar, deixando preguntas abertas, meténdonos xa en cuestións mesmo filosóficas sobre a nosa consciencia e máis o noso eu. Este é a crítica de Daniel Pizarro de O Neurocómic, un libro editado en Norma Editorial, aconsellado para rapaces a partir de que idade. E da que das idades é moi relativa, pero este pode ler facilmente un rapaz de... Bueno, aquí poderemos falar de rapaces a mellor de 15 anos, é dicir, a partir de cuarto da ESO para os que somos profesores. Daniel Pizarro, moitas grazas por este cambio de fase. Grazas a ti, Manuel. Un saúdo.